Moi bos días a todos. Comenzamos a rolda de prensa do Consello. Vai bastante cargado de asuntos, se lles parece vamos a facer Vamos a tentar resumilos o máximo posible, con independencia de que se hai algunha consideración, algunha ampliación de información que vostedes precisen, podemos facilitala posteriormente. Ben, en relación coa situación da pandemia nas últimas 24 horas, hoxe temos 1.305 casos activos, 12 se atopan en UCI, un menos que fai 24 horas, 33 ingresados en planta, 3 menos que fai 24 horas, e o resto, 1.260, se atopan nos seus domicilios. Acaba de falecer unha persona, unha muller de 72 anos na área sanitaria da Coruña, e, por tanto, o noso pésame, así como o conxunto de falecidos que xa totalizan 2.435. A nivel comparativo, Galicia é a comunidade autónoma con menor taxa de incidencia a 7 e a 14 días. No caso de 7 días estamos en 21, a metade que a media de España, que está en 43,3, en o caso de 14 estamos en 41,5, menos da metade que a media de España, que está en 92,5. Ocupación en UCI, un 74, moi lonxe da media de España, que está en 7,2. Tamén en hospitalización estamos en 0,6 camas ocupadas por patoloxía COVID. España supera as dúas camas ocupadas por patoloxía COVID. Menor taxa de positividade de España, estamos no 1,96, a media de España é o doble, o 4,17. En canto á vacinación, somos a segunda comunidade autónoma con maior porcentaxe de vacinación vacinada, con unha e segunda dose. Estamos rozando o 63% número de personas vacinadas coa primeira dose e superamos o 43% de población completamente inmunizada, 7 puntos máis que a media de España, que se atopa no 35,9. Seguimos avanzando. A vindeira semana pensamos que podemos dispensar unhas 177.598 vacinas. Esta semana estábamos con 140.000, a próxima, según nos notifican, poderán chegar unhas 30.000 máis, co cual chegaremos a unhas 176.598. Desas, 75.000 son para o grupo de 40 a 49 que faltaban, para nas seguintes 3 ou 4 semanas darlle a segunda dose, de tal xeito que podíamos acabar coa inmunización de todas as persoas maiores de 40 anos no mes de xullo. Inmunización completa con dúas doses. Ese sería o obxectivo, que finalizar o mes de xullo con toda a población galega inmunizada, población de igual ou superior a 40 anos e, por suposto, entrar xa durante o mes de xullo con moita intensidade na primeira dose das persoas entre 30 e 39 anos. En paralelo á vacinación, continuamos dando pasos adiante do proceso de apertura gradual e medido que onte publicábamos, ampliando aforos ao 75% con carácter xeral e abrindo ocio nocturno a partir do 1 de xullo. Todos os aforos, así como a nova normativa en materia de utilización no exterior da mascarilla, entran en vigor esta madrugada de venres a sábado, ás 00 do próximo sábado. Avanzamos o protocolo, que nos parecía máis adecuado nas mascarillas. Onte foi aceptada dúas alegacións da comunidade autónoma, unha delas reiterar a obrigatoriedade de levar a máscara durante calquer tipo de saída ao exterior, levala consigo, e o segundo é que non sexa obligatorio o protocolo do Ministerio en lugares con restriccións máximas e, por tanto, que haxa un mínimo de autonomía por parte das comunidades autónomas. Vamos a reiterar, como saben, a norma é ben sinxela, en interiores máscara e distancia e en exteriores máscara ou distancia. A partir de aí, entendo que podemos ir pouco a pouco mellorando as nosas liberdades en relación coa utilización da máscara. Volvo a facer un chamamento dirixido á responsabilidade. E volvo a facelo hacia os máis novos, que desde fai semanas o que máis nos preocupa. E nos preocupa porque non temos vacinas para vacinar os máis novos, nos preocupa porque é a población máis vulnerable, e nos preocupa porque os datos asistenciais así o acreditan. Dos 1.272 casos activos que tiñamos onte, só 83 eran maiores de 65 anos. Prácticamente a metade son menores de 35 anos. Esta é a primeira vez que ocurre durante a pandemia, que estamos na metade dos casos activos por coronavirus teñan menos de 35 anos. Iso demostra dúas cousas. En primeiro lugar, que a vacinación funciona e, en segundo lugar, que o virus está, existe e infecta. E, por tanto, reiteramos, por favor, aos mozos, ás mozas, pedíndolles disculpas por non poder dispensar a súa vacuna, a vacina que teñen dereito, pedimos disculpas, pero tamén pedimos tempo para que teñamos as vacinas necesarias e poder vacinar do mesmo xeito que estamos facendo xa dunha forma moi intensa con todos os maiores de 40 anos. Ben, en relación a outros asuntos, e falando da reactivación económica, hoxe sacamos 5,5 millóns de euros para financiar os parques empresariais municipais que necesiten algún tipo de reforma ou infraestructura. En primeiro lugar, todos os concellos emprendedores levan unha subvención sempre que, lóxicamente, a pediran para mellorar o seu parque empresarial municipal. O resto de concellos vai por un baremo aparte. Levamos con estos 5,5 millóns de euros, imos destinar 4 millóns a 58 proxectos que se van a instalar, mellorar infraestructuras de 52 parques localizados en 51 municipios, dos cuales 32 son concellos emprendedores. Tamén creamos 6 viveiros industriais por un importe de 1,3 millóns de euros. Concellos rurais, O Corgo, Paradela, Monforte, Bóveda, A Veiga e A Lama. Dende o ano 9 levamos creados 13 viveiros industriais e 627 obras en polígonos empresariais titularidade dos concellos. Imos a seguir apostando polo deseño. O deseño é unha panca de competitividade empresarial na mellora calidade dos produtos e da competitividade das empresas. En Galicia temos referentes de enorme trascendencia que aplicaron a fórmula do diseño, como Isaac Díaz Pardo e Luis Seoane a través do Laboratorio de Formas de Galicia, e imos actuar con un investimento de 2,4 millóns de euros en tres grandes actuacións no ámbito do diseño. En primeiro lugar, asinamos un convenio coa Fundación Didac para impulsar o novo programa de diseño para innovación e sustentabilidade que durará 4 anos. Imos promover grupos multidisciplinares de creación para estreitar a cooperación entre ciencia, tecnoloxía e cultura, desenvolvemento de novos produtos, servicios e modelos de negocio, así como accións para recoñecer a visibilidade da difusión das empresas. Segundo obxectivo, liña de axudas por un importe de 1,5 millón de euros chamadas Deseña PEME. Promovemos apoiar a 50 proxectos con axudas que oscilarán entre 5.000 e 100.000 euros que se dedican, insisto, ao mundo do deseño industrial e diseño de produto. E por último, volvemos a convocar a segunda edición dos premios Galicia Innovación e Deseño, premios económicos de 15.000 euros cada un deles en 6 categorías. Inxectamos 9,3 millóns de euros á Universidade de Vigo e á Universidade da Coruña para impulsar accións estratéxicas de I+D+I. Como saben, neste momento estamos destinando 40 millóns de euros de distintas medidas de apoio aos nosos investigadores. Apoiamos a nómina dos contratos predoctorais, posdoctorais, o programa de atracción e retención de talento, liña de apoios aos centros de investigación. Pois ben, dentro desos 40 millóns de euros, hoxe desembolsamos 4,8 millóns de euros en beneficio da Universidade de Vigo para apostar polo reforzo das estructuras de especialización dos seus campus, Campus Auga en Ourense, Campus Crea en Pontevedra e o Vigo Tecnolóxico, así como o Clúster de Investigación e Transparencia Agroalimentaria do Campus da Auga e tamén o Centro de Investigación en Tecnoloxías, Enerxía e Procesos Industriais. No caso da Coruña, outros 4,8 millóns de euros para reforzar o campus industrial de Ferrol, o canal de ensaios hidrodinámicos da Escola de Camiños, A creación dun Living Lab para proxectos de escala piloto con empresas, o Laboratorio de Experimentación de Enerxías Limpas ligadas ao mar e o Centro de Investigación e Tecnoloxías de Información Comunicacións, CITIC. Son 9,3 millóns en ambas, no conxunto das dúas universidades, queda para a de Santiago, supoño, para dentro de unhos días. Temas de Xacobeo. Xacobeo 21-22. No mes de xuño, no que levamos de xuño, levamos máis peregrinos que todos os meses deste ano 2021, máis que en xaneiro, febreiro, marzo, abril e maio, o doble. Pois ben, levamos máis de 10.000. Empezamos xa a notar un aliento nas rúas e nos camiños de Santiago. A semana pasada informábamos de 70 actuacións, pequenas actuacións, microactuacións nos camiños de Santiago e hoxe anunciamos tres asuntos en relación ao Xacobeo. 28 albergues. Imos reformar, mellorar, con pequenas obras de infraestructura, algunhas un pouco máis grandes, 28 albergues ao longo do camiño. No camiño francés, 6 albergues. Remodelacións integrais do albergue de Arca en O Pino e de Palas de Rei. E tamén melloras en outros 4 albergues, Sarria, Monterroso, Triacastela e Palas de Rei, o segundo albergue. Vía da Prata, 5 albergues, Ourense, Sandiás, Vilar de Barrio, Xinzo e Xunqueira de Ambía. Camiño Portugués, 4 albergues, Peregrina, Virxen da Peregrina, Teo, Porriño e Valga. Camiño do Norte, 4 albergues, Lourenzá, Mondoñedo, Ribadeo e Gontán, e Fisterra Muxía, 3 albergues, Muxía, Fisterra e Olveiroa. Camiño Primitivo, 4 albergues, a Fonsagrada, Lugo, Seixas e Guntín, e Camiño Inglés, un albergue, o de albergue de Miño. En total, como digo, 24 albergues, máis instalacións lumínicas no Monte do Gozo para completar a definitiva remodelación e actualización de ese gran parque xacobeo receptor de todo o camiño francés. Tamén por decreto adaptamos a marca Xacobeo 21 á marca Xacobeo 21-22. É necesario facelo. Gama de produtos de comunicación de marca Xacobeo 21-22. Se mantén, por suposto, a vieira e o logotipo diseñado con letras personalizadas e mantemos que seguirán empregando ata esgotarse as existencias de material impreso con Xacobeo 21. Por tanto, isto é simplemente unha adaptación da marca deste Xacobeo bianual 21-22. Xacobeo Eurorrexión. Asinamos coa Eurorrexión Galicia Norte e Portugal un investimento, un importe, un convenio de 225.000 euros a 4 anos para o impulso, o apoio económico e o impacto da celebración do Ano Santo dobre no territorio da Eurorrexión, pero tamén por extensión o todo o territorio portugués. Precisamente esta tarde inicio unha viaxe oficial, neste caso a Cantabria e posteriormente o sábado a Logroño en relación co Xacobeo nas dúas comunidades autónomas, tanto en Cantabria como na Rioxa. Imos ser probablemente a primeira comunidade autónoma que conte cun propio campus virtual para recoller toda a oferta formativa da Consellería de Emprego para a cualificación de personas desempregadas e ocupadas. Investimos 332.500 euros. Unha nova plataforma para volcar nesa plataforma toda a formación en emprego nos novos procesos de dixitalización e chegar a accións a lugares que carecen de centros acreditados da comunidade autónoma. Son 15.000 alumnos, 1.700 cursos. Será a primeira comunidade en facilitar unha plataforma virtual destas características para 1.100 entidades formativas acreditadas en Galicia e os 13 centros de formación titularidade da comunidade autónoma. A nosa intención é que toda a formación de emprego se vaia incorporando de xeito paulatino a esta nova plataforma, unha plataforma que conta con videoconferencias, un repositorio común de documentación, docencia con capacidade de gravación, despachos virtuais para docentes, plataforma de ensino autoxestionada polo profesorado e arquivo de vídeo baixo demanda. Dous acordos en materia de política social. Destinamos 340.000 euros en beneficio das esclavas de la Virgen Dolorosa que xestionan senllos centros de discapacidade en Mos e Crecente, de acordo co convenio que asinamos con toda os centros de discapacidade para financiar o incremento que supón o convenio único asinado a nivel estatal. Este centro, xunto co de Mondoñedo e o de Vigo, San Rafael de Vigo e San Pablo e San Lázaro de Mondoñedo, pois vai incrementando a nómina de centros que están subvencionados pola comunidade autónoma para facer fronte a este incremento do salario mínimo que se reflexa no convenio colectivo único. Levamos investidos un 11% máis neste ano en materia de discapacidade, 126 millóns de euros, o dobre do que destinábamos no ano 2009 á discapacidade en Galicia. Seguimos na área social. Todo o que estamos aprendendo durante a pandemia formará parte do novo modelo de residencias de maiores. Modelo que ten tres pilares básicos nos que está traballando o Comité Asesor Sociosanitario. A compenetración dos servicios sanitarios e dos servicios sociais, melloras estructurais dos propios edificios e papel activo para as novas tecnoloxías. A semana pasada recordarán que trouxemos unha iniciativa para a elaboración de un censo de todas as residencias actualizadas, residencias privadas, concertadas, por suposto públicas, con todas as persoas que están ingresadas para ter un censo en tempo real e censo tamén da súa situación clínica. Agora damos un paso máis. Facemos un acordo entre o Servicio Galego de Saúde, Política Social e Amtega para que todas as residencias que conten con personal sanitario podan incorporar a última versión de Historia Clínica Electrónica HCPro. É o sistema máis avanzado que ofrece o Ianus. Se está ultimando en todas as residencias onde hai persoal sanitario, que serán máis de 300 centros en Galicia. Trátase de que o personal sanitario que traballa nas residencias de terceira idade teña acceso á historia clínica do maior que aí está ingresado para poder ter un coñecemento e alcance da súa enfermedade, no seu caso, das súas patoloxías crónicas, e tamén poder facer un seguimento da medicación e poder ter un contacto máis estreito co personal sanitario do Servicio Galego de Saúde. Esta implantación, por primeira vez, da HCPRO, é dicir, a versión última do Ianus, se integra nun plan de investimento que suma máis de 24 millóns de euros na aposta tecnolóxica nas residencias de terceira idade. Para os maiores, tanto residan nas súas casas a través de teleasistencia avanzada, como os maiores que residan en establecementos pechados no que é coñecido como residencias de terceira idade. Dous acordos en materia forestal. Un coa Fundación Paideia e outro coa Fundación Juana de Vega. Coa Fundación Paideia, luz verde a un convenio de 173.000 euros para seguir investigando en dúas especies autóctonas, no carballo e no bidueiro. Se trata de avanzar na existencia de plantas de calidade para o seu emprego e repoblación en montes, 20 xenotipos de carballo, manter o cultivo in vitro dos descendentes de estos 20 xenotipos de carballo. Esto se fai no viveiro Cultigar, pertencente á Fundación, e no Centro de Investigación Forestais de Lourizán. No caso de Bidueiro, tamén se analizará un cultivo in vitro desta árbore na plantación experimental de Bóveda, Concello Lucense. En relación co convenio que asinamos coa Fundación Juana de Vega, tamén é parecido. Se trata de incrementar o rendemento das explotacións, incidindo na competitividade e en promover a conservación de especies do patrimonio natural galego. É un convenio de 154.000 euros que se vai a traballar en cinco accións. Aposta pola valorización das maceiras e pereiras conservadas no Banco de Xermoplasma do Centro de Investigacións Agrarias de Mabegondo. Mellora de caracteres determinantes na conservación e comercialización do tomate negro de Santiago. Valorización nutricional de ecotipos pratenses autóctonos útiles para pastos. Determinación de parámetros de calidade en variedades de trigos autóctonos galegos e tamén cuantificar as antocianinas en millos, que son pigmentos que os distinguen dos millos amarelos no banco de xermoplasma. En definitiva, trátase de traballar entre os centros de investigación dependentes de Agacal, da Consellería de Medio Rural e tamén a Fundación Paideia e a Fundación Juana de Vega, que ten investigadores que se adican As propias árbores autóctonos e tamén os propios cultivos de frutais e de cereais galegos. Seguindo en atención, perdón, no sector primario, 8 bolsas de formación dirixidas a titulados de ciclos de investigación mariña que estudiarán no centro de Vilanova de Arousa e no centro de Ribadeo, bolsas en total 8, 5 para prácticas en instalacións en Vilanova e 3 en centros de cultivos mariños localizado en Ribadeo. A formación ten lugar, por tanto, nas distintas dependencias do Centro de Investigacións Mariñas, que, como saben, teñen as dúas sedes que acabo de referir, Vilanova e Ribadeo. Dous acordos en materia de cultura. Renovamos a nosa colaboración coa Universidade de Oxford para estudar a lingua, a literatura e a cultura galega. Facémolo dentro do noso compromiso coa lingua propia. Levamos convenios en 36 universidades, 9 nacionais e 27 internacionais, á que se incorpora a prestixiosa Universidade de Oxford. Seguimos traballando e esta é a terceira vez que financiamos a mellora, conservación e ampliación da Casa de Rosalía de Castro. 100.000 euros para rehabilitar o auditorio da Casa Museo dedicada á escritora en Padrón. Recordarán que foi onde viviu os últimos derradeiros anos da súa vida, co seu marido e fillos, co señor Murguía, rodeada dun espazo verde e ata a súa morte en 1885. Esta casa empezou é propietaria a Fundación Rosalía de Castro, que continúa a súa labor, que comenzou o padroado de Rosalía de Castro alá por 1947. Pois ben, levamos traballando coa Fundación desde fai algún tempo e agora é a terceira obra para remodelar a Casa Museo de Rosalía por un importe de 100.000 euros Xunta de Galicia e 70.000 outros colaboradores. Vamos a ver, estamos convencidos de deixar esta casa como corresponde á súa antigua dona e a nosa poetisa e literaria. Pasamos á sanidade. Como saben, mañá venres entra en vigor a Lei Orgánica de Regulación da Eutanasia. Neste contexto, a Xunta ten preparados os tres documentos por obriga legal para cumprir a esta lei de garantir a tramitación das solicitudes de prestación de axuda para morrer. O primeiro é o protocolo sobre o procedimento administrativo, o segundo a guía técnica asistencial sobre o procedimento médico e o terceiro é o proxecto de decreto polo que se crea a Comisión de Garantía e Avaliación de Eutanasia na Comunidade Autónoma de Galicia. O protocolo sobre o procedimento administrativo para a realización da prestación de axuda para morrer foi remitido ás áreas sanitarias e está publicada na web do Servicio Galego de Saúde. Nel se definen as figuras de médico responsable e médico consultor. Médico responsable pode ser, de acordo coa lei, calquer facultativo de atención primaria, hospitalización a domicilio, atención hospitalaria ou calquer outro designado pola dirección asistencial de cada área en función da solicitude presentada. O médico consultor, de acordo coa lei, debe ser un facultativo con formación no eido das patoloxías que padece o paciente, pero que non pertenza ao equipo asistencial do médico responsable nin sexa o facultativo especialista habitual do seguimento da patoloxía principal do doente que solicita a prestación de axuda para morrer. Se establece o procedimento de designación de médico responsable e oficializa os modelos de solicitude e outros documentos formais determinados para ofertar esta prestación, incluído o formulario de obxección de conciencia. En canto á guía técnica asistencial, se establece o procedimento médico para a realización da referida prestación, como é o circuito de prescripción, preparación e suministro da medicación, instruccións para a prescripción e administración de ditos fármacos e o material necesario. E por último, un proxecto de decreto regulador da Comisión de Garantía e Avaliación de Eutanasia na Comunidade Autónoma de Galicia, donde se regula a creación e a autorización dos comités de ética asistencial. Este último decreto está remitido ao Consello Consultivo e entendemos que entrará en vigor para que se poda responder ás primeiras solicitudes que requiran a súa intervención. Neste momento está pendente do informe do Consello Consultivo. Que establece este decreto? De acordo coa lei, a comisión que ten que valorar, en no seu caso dictaminar e resolver conflitos que haxa entre o médico tutor ou concretamente o médico responsable e o médico consultor,. Establece un mínimo de 7 membros, neste caso en Galicia serán 12 membros os que conformen este comité. 7 personal médico, 2 profesionais de enfermería e 3 xuristas. Como saben, Galicia sigue apostando polo modelo de atención aos enfermos terminais regulado por lei do Parlamento Galego, Lei de Dereitos e Garantías de Dignidade das Personas Enfermas Terminais, aprobado por consenso dos tres grupos parlamentarios o 26 de xuño do ano 2015. O que vimos a regular ahora é a prestación que se deriva da lei orgánica de acordo coa legislación vixente en España. Seguimos nos temas sanitarios. Inminente convocatoria do concurso oposición de acceso a 17 categorías de personal estatutario facultativo de xestión. O número total de prazas que se convocan son 320. 21 corresponden a especialidades médicas, ciruxía oral e maxilofacial, pediátrica, plástica, estética, inmunoloxía e oncoloxía radioterápica. 24 personal técnico de sistemas de tecnoloxía de información, 48 traballador social, 12 plazas de conductor, 105 de categorías de costureiro, lavandeiro e pasador de ferro. Evidentemente, isto é persoal que xa viña prestando servizos na comunidade, e 112 a personal de oficios de categorías de calefactor, electricista, fontaneiro e mecánico. Imos publicar o 30 de xuño a convocatoria de facultativos e o 5 de xullo as restantes categorías. Plazo de inscripción remata para todas as categorías o 31 de agosto. Con esta convocatoria damos fin á oferta pública de emprego do ano 2018 e prácticamente á oferta pública de emprego do ano 2019. Tan só quedaría do ano 2019 9 prazas de personal técnico e 302 plazas de enfermería que se veñen a facer de forma simultánea á oferta pública de emprego de enfermería do ano 2021. Entre as 302 da oferta do ano 19, máis a oferta de enfermería do ano 2021, imos a sacar 1.070 prazas de novas enfermeiras, enfermeiros estatutarios definitivos no Sergas. Estas dúas categorías de enfermería, digo, están previstas para a súa convocatoria este mesmo ano 2020. As convocatorias que acabo de referir, tanto a de facultativos como de resto de personal, como de enfermería, se valorará na fase de concurso a prestación efectiva de servicios durante a situación de emerxencia sanitaria orixinada polo coronavirus. Este era un compromiso que asumimos con toda a plantilla do Servicio Galego de Saúde, que aquelas persoas que estuveron xestionando a pandemia dende o primer instante, por tanto, sin material axeitado e con todo o impacto sanitario que produxo a pandemia, terán unha valoración superior no concurso de méritos en relación con tempo de servizos prestados. Tres acordos, terceiro acordo sanitario, perdón. Conveniamos coas tres universidades por 4,7 millóns de euros a utilización das institucións sanitarias e as institucións docentes para as carreiras de carácter asistencial e de investigación. Formación de alumnos de ciencias da saúde para conseguir mellores profesionais, traballar para que as ensinanzas universitarias relacionadas coas ciencias da saúde poidan ser utilizadas para a mellora constante da atención sanitaria e coordinar as actividades das universidades coas institucións sanitarias. Aquí está, pois, os graos de enfermería, de fisioterapia e, por suposto, o grao de medicina. No caso da Universidade da Coruña, será un importe de 460.000 euros en números redondos cada ano. No caso da Universidade de Santiago, 1.885.000 cada ano. Está aquí a Facultade de Medicina, e no caso de Vigo, unhos 35.000 euros cada ano. Está aquí, entendo, o grao de enfermería. Ben, saltamos, si lles parece, á Administración Xudicial, Plan de renovación de mobiliario de Administración de Xustiza. Licitamos 1,5 millón de euros, <clears throat> 1 millón para mobles de oficina e despachos para xuzgados, e outro medio millón aproximado para instalacións de armarios compactos móviles nos arquivos. Dende o ano 2018 levamos investidos 5 millóns de euros na renovación, equipamento e mobiliario dos xuzgados en Galicia. Ademais de equipar axeitadamente todas as obras que vamos poñendo a disposición, as obras de Santiago, as obras de Ourense, a reforma dos xugados de Pontevedra, pois tamén estamos cambiando todo o mobiliario necesario no Tribunal Superior de Xustiza de Galicia, nas audiencias provinciais da Coruña, Lugo e Pontevedra, nos xugados da Coruña, de Santiago de Ferrol, de Ourense, de Tui, de Vigo. En definitiva, 1,5 millóns de euros máis para mellorar as instalacións da xustiza en Galicia. Tres acordos en materia medioambiental. É a primeira vez que imos a construír unha guía de recomendacións básicas para evitar o impacto na paisaxe das instalacións portuarias de Galicia. Por tanto, contratamos unha guía de actuacións arquitectónicas, tamén de adecentamento e pictóricas de fachadas e materiales de cerramento exterior para todas as edificacións nos 122 portos de titularidade autonómica. A previsión é que este documento estea dispoñible no primeiro trimestre do ano 2022. Ímolo facer coa Escola de Enxeneros de Camiños, Canais e Portos. O obxectivo é preservar e mellorar a excepcional paisaxe que rodea os portos. É curioso, o lugar moitas veces máis fermoso de un concello marítimo é o porto e é o lugar onde hai máis desfeitas urbanísticas. Lamentablemente, imos a intentar paliar este problema que levamos desde fai décadas. Imos divulgar tamén as medidas de estabelecementos teñan un impacto positivo na paisaxe, corrixir o feísmo, recuperación das contornas naturais e urbanas, en fin. Celebro moito que por fin podamos conseguir unha guía de materiais para disminuir o impacto das edificacións nos portos da Comunidade Autónoma. 122 portos, a maioría deles en lugares fermosísimos de entronque entre a terra e o mar, e que son probablemente en algúns casos a plaza maior do propio concello onde se inserta o porto. Ben, constituímos en Mondoñedo o centro Rexurbe, dado que Mondoñedo foi a primeira ao concello galego que se incorpore á área Rexurbe declarada no 2020, vamos a conveniar un centro Rexurbe con arquitectos, asesores xurídicos e outro persoal, financiado 60% pola Xunta de Galicia, 140.000 euros, e o 40% polo propio Concello de Mondoñedo. Recuperación dos nosos cascos históricos en zonas urbanas. Dende logo este concello é o que máis adiantado va dentro dos proxectos que está intentando trasladar á comunidade autónoma. Volvemos a financiar a un concello, neste caso o concello de Negreira, dándolle diñeiro para executar a competencia propia da redacción do Plan Xeral de Ordenación Urbana. Leva 22 anos co mesmo Plan Xeral de Ordenación, é necesario a súa modificación e actualización para facelo conforme á lei, e financiamos o 90% do custe de esta competencia municipal. Seguimos nun municipio e nos vamos a Marín. Construción do Auditorio de Marín, 4 millóns de euros, 50% Xunta de Galicia. O resto, 2 millóns de euros que aporta o Concello cos fondos EDUSI. Se trata de dinamizar a vida social e cultural deste concello, un concello mediano grande de Galicia, habilitar un espazo moderno acondicionado para fomentar a reunión, a participación de toda a ciudadanía, por suposto tamén para mellorar a situación urbanística da propia zona do Porto. Creo que o proxecto é un proxecto interesante, integrado, é un proxecto desde o punto de vista de formas francamente atractivo. A Consellería de Infraestructuras propón e o Goberno aproba o decreto do novo catálogo de estradas autonómicas. Os galegos temos 5.500 quilómetros de estradas autonómicas. Imos a constituir tres categorías desas estradas autonómicas. Rede estructurante, 1.312 quilómetros, rede complementaria, 1.360 quilómetros e rede local, 2.835 quilómetros. Rede estructurante se entende por tal aquelas que nos comunican con Portugal, con Asturias e con Castela León. Rede complementaria é aquela que nos comunica as estradas autonómicas coa rede do Estado e a rede estructurante que acabo de falar, E que conectan nodos para o equilibrio do territorio e constituíen o principal acceso a parques empresariais, estacións de alta velocidade, etc. E o resto, os 2.835 km, son estradas autonómicas que comunican basicamente con estradas municipais para mallar así as infraestructuras viarias do conxunto do país. Outro convenio con outro concello, neste caso o Concello de Boimorto. Trátase do saneamento de tres parroquias deste concello por 540.000 euros, 80% Xunta, 20% concello, execución 4 meses, se obriga ao concello de manter posteriormente as infraestructuras de abastecemento e saneamento. Outro acordo co Concello de Bande, 726.000 euros para reactivar e remodelar a arteria principal do referido Concello ourensán. 50% Deputación de Ourense, 50% Xunta de Galicia. Imos reducir a velocidade actuando nos estreitamentos dos carrís e nos sobreanchos das beirarrúas, melloraremos a accesibilidade, reordenaremos os aparcadoiros, disporemos de iluminación específica e plantaremos carballos nesta rúa, que é a rúa por donde pasa prácticamente todos os vehículos que entran en Bande hacia calquer destino extramunicipal. E por último, transferimos a Cabana de Bergantiños unha estrada, un punto 156 metros de lonxitude, de unha estrada a AC 429 que pasa polo referido concello, e o concello solicita que se convirta nunha rúa municipal para disminuir as afeccións da referida estrada autonómica. Mais nada, ata aquí os acordos do Consello da Xunta. Moitísimas grazas. Sí, presidente, quería facerlle un par de preguntas sobre os procedementos que aprobou a Xunta de Galicia relativos á lei da eutanasia. Pareceume entender polas súas palabras que o fan obrigados por esa normativa estatal e que vostede non está moi de acordo co desenvolvemento desa normativa estatal en Galicia. Gustaríame aclarar este punto e tamén saber si hai xa solicitudes presentadas de persoas que en Galicia queren acollerse a esa nova lei e, bueno, acollerse á eutanasia. Todas as leyes que se aplican nun Estado se teñen que cumplir. É a diferencia entre un goberno leal e institucional e un goberno insumiso. Por tanto, esta lei é unha lei orgánica que está publicada, que está vixente no noso país, e nós cumplimos a nosa obriga de desenvolver a lei de acordo coas nosas competencias. A lei que aprobou o Parlamento Galego por unanimidade no ano 2015, a lei de cuidados paliativos, era unha lei que, na nosa opinión, é máis respetuosa coas sensibilidades e co conxunto de sensibilidades da distinta población galega e española. En todo caso, hai unha lei posterior que se aproba no Congreso dos Diputados e nós cumplimos taxativamente o alcance e contido desa lei. Pero que duda cabe que nós tiñamos unha lei específica, aprobada por unanimidade, e, polo tanto, que entendíamos abrangue todas as sensibilidades en relación cun tema tan complexo como a eutanasia. Pero aquí non se trata de dar a opinión de cada quen, aquí do que se trata é de respetar o Estado de Dereito e o ordenamento xurídico. É o que estamos a facer. Si hai peticións ou non, pensamos que sí, pero non temos neste momento unha acreditación, dado que o plazo aínda non se abriu. Está a piques de abrirse o prazo, e o que sí garantimos é que esta legislación en Galicia estará vixente no momento en que o prazo se abra de acordo coa legislación estatal. Sí, unha aclaración precisamente isto que acaba de decir, e cando máis ou menos considera que se poderá abrir ese plazo para acollerse a esta lei? Pois non teño aquí o plazo exacto, o que sí teño é que o Consello Consultivo está dictaminando. Hai comunidades autónomas que remitiron o decreto ao Consello Consultivo e outras que non. Isto é un tema moi importante, sin dúbida. Estamos falando de eutanasia activa. Estamos falando, polo tanto, de cando unha persona notifica o seu interese por poñer fin á súa vida, se activa un protocolo que a lei regula, donde é necesario o visto e prace do médico responsable, que é o médico, digamos, que leva a esa persona, co visto e prace tamén do médico consultor, de acordo coa lei, que ten que ser un médico que non teña unha relación directa con ese paciente. E que sexa un médico especialista na patoloxía principal que ten o paciente, e se activa toda unha guía asistencial, é dicir, que medicamentos se poden administrar, cal é a fórmula de administración, cal é o material necesario, e no caso de que haxa discusións entre o médico responsable e o médico consultor, hai unha comisión autonómica que dictaminaría caso por caso que a decisión en cada suposto, que hai 12 membros, basicamente personal sanitario e tres xuristas. Entendemos que, de acordo coa lei orgánica, isto vai entrar en vigor, non lle diría que en meses, senón en semanas, polo que sabemos. Digo que hai comunidades autónomas que non o pasaron polo Consello Consultivo, hai outras que sí o estamos pasando polo Consello Consultivo, nos parece que é moito máis seguro desde o punto de vista xurídico pasalo polo Consello Consultivo. En todo caso, na páxina web xa está o primeiro protocolo, por tanto, o procedimento xa podría comenzar. A guía técnica de asistencia e o que nos queda é o decreto regulador da Comisión de Garantía. Por tanto, os procedementos poden empezar de forma inmediata. Empeza xa o trámite. No caso de que haxa conflicto, se necesitaría activación da comisión, esa comisión que se crea polo decreto que neste momento está no Consello Consultivo, entendemos que chegaríamos a tempo para dictaminar calquer tipo de discusión. Se non hai discusión, pois esa comisión non actuaría. Evidentemente, aquí hai bastante discusión en relación co personal médico. O personal médico non está de acordo <clears throat> con facer público a lista de obxectores para esta decisión e, por tanto, é unha cuestión de enorme alcance xurídico, ético, moral. Hai unha serie de confluencias e de sensibilidades extremas e por eso necesitamos a garantía máxima de o que estamos facendo é conforme á lei orgánica. Boas tardes. Quería preguntar precisamente sobre este tema si se vai coñecer o proceso para seleccionar a estes profesionais que van formar parte desta comisión que vostede falaba, estes 12 profesionais. E sobre os outros asuntos, parte da lei de saúde de Galicia está suspendida. A lei, perdón? A lei de saúde de Galicia. Ah, sí. Parte dela está suspendida e quería preguntarlle que foi o que lle impediu facer, que decisión lle impediu tomar esta suspensión, se hai algunha decisión que se vise impedida por este motivo. E tamén lle quería preguntar por que considera que a proposta, dado que a proposta para retirar a mascarilla é parecida co requisito este de un metro e medio, a da Xunta e o do Estado, por que considera que a proposta da Xunta é sanitaria e a do Estado é política? Gracias. Ben, en relación co persoal médico, no decreto que está neste momento no Consello Consultivo, seguro que se explica a composición e a forma na que se concreta a comisión que vai a dictaminar cando fora necesario someter a dictamen algunha discrepancia. En relación coa lei de Galicia, nós non estamos dispostos a modificar a lei galega. Nós estamos dispostos a facer modificacións na súa interpretación si fora necesario, e moito menos despois de que a legislación de Baleares prácticamente copiara a legislación galega e aí non foi recurrida. Ou cando agora, non sei se esta mañá ou onte, acaba de ser aprobada tamén unha lei en Euskadi co voto favorable do Partido Nacionalista Vasco e do Partido Socialista, que están gobernando conxuntamente. Comprenderá que non somos comunidade autónoma de segunda categoría, en ningún caso. E, por tanto, esta falta de respeto que están tendo o Parlamento galego, o Goberno de Galicia non vai a ser cómplice. As leis son do Parlamento, non son do Goberno. Unha vez que o Goberno remite un proxecto de lei á Cámara ou a Cámara fai unha proposta de proxecto de lei e se aproba, lle corresponde á Cámara tutelar ese texto. Ese texto ao Goberno lle parece constitucional, completamente. Por tanto, non vamos en ningún caso a someter ao Parlamento galego as decisións do Goberno central. Si fixéramos esto, nin recuperaríamos a lei os 200 e pico millóns do IVE, nin teríamos unha lei de prescripción farmacéutica como tivemos co respaldo do Tribunal Constitucional, a pesar do recurso de inconstitucionalidade do goberno socialista. En definitiva, nós vamos a defender o autogoberno como non podía ser de outro xeito. O que é xa máis sorprendente é que se copian leis de Galicia, como é o caso de Baleares, alí non se presenta recurso de inconstitucionalidade e en Galicia sí. Pois mire, alá quen fai este tipo de recursos políticos contra unha comunidade autónoma leal. En relación coa proposta da máscara, nós tomamos unha decisión en base a o momento e o contido que aproba o Comité Clínico do Servicio Galego de Saúde, non en función de unha declaración miña de que isto entrará en vigor o día 27 de xuño. Si fago unha declaración do presidente da Xunta, unha declaración do Consello de Sanidade dicindo cando vai entrar unha medida de retirada de máscara sin que esa medida este valorada, ponderada, concretada e aprobada no comité clínico, eso é facer política coa pandemia, que foi o que fai e o que fixo o goberno central. Anunciar unha data sin coñecer o protocolo e por imperativo do presidente do goberno. Eso é o contrario da xestión dunha pandemia. Onte nos dimos a coñecer o noso protocolo do comité clínico. Nos alegramos moito de que coincidira co protocolo central. O protocolo central non levaba, no protocolo polo menos que presentaron onte os conselleiros de Sanidade, non levaba a obrigatoriedade de manter a máscara cada vez que se sale ao exterior como obrigatoria. Se incorporou como alegación. E, polo que me dice o conselleiro de Sanidade, tampouco levaba a posibilidade de que, en función de restriccións máximas en territorios, se obrigue á máscara tamén en exteriores. Alegación, parece ser, apoiada no último texto que coñecemos, tampouco temos o texto definitivo, por parte do Goberno central. Reitero, non se pode xestionar unha pandemia a golpe de titulares. E non se pode xestionar unha pandemia sin protocolos que previamente se circulen ás autoridades sanitarias. E non nos esquezamos que a xestión da pandemia está sendo executada polas comunidades autónomas. O Goberno de España está vacinando en Ceuta e Melilla. Se acabou. Por tanto, un pouco de respeto, digo eu, para os que están traballando. Porque, aínda encima de non traballar, en decir este tipo de cuestións cando un lle pete, non parece o máis razonable. Sí, presidente, a min gustaríame saber que ten pensado facer o goberno galego co esforzo de profesorado que se fixo durante todo este curso, si vai manter a toda esa plantilla adicional que se contratou ou se alo menos de cara ao vindeiro curso escolar se vai a manter a ratio establecida nas aulas ou vai a modificarse. Gracias. Galicia vai a seguir sendo o próximo curso escolar a comunidade autónoma con maior ratio de profesor por alumno. En segundo lugar, imos contar con todo o profesorado que necesitemos de acordo co protocolo que finalmente se aprobe para o próximo curso escolar. Insisto, todo o profesorado que precisemos para cumplir o protocolo sanitario do próximo curso escolar está garantido. E, por tanto, o que eu podo dicir é que non vamos a escatimar un solo recurso para cumplir o protocolo sanitario que aprobemos. E o máis importante, temos en marcha un proceso de estabilización de 4.000 profesores. Creo que, sin dúbida, a mellor noticia que lle podemos dar ao profesorado galego, que son 4.000 novos docentes con plaza indefinida na Administración Educativa Galega. Imos concretar ese protocolo, aprobaremos o protocolo antes de empezar o curso e cumpliremos a tasa de profesores necesaria para cumplir o protocolo sanitario que aprobemos cando con antelación suficiente do curso, evidentemente, para que se poda aplicar con normalidade e con naturalidade. Presidente, houbo algún tipo de información ou de consulta do Goberno central sobre os criterios de reparto dos fondos Next Generation a data de hoxe? Mire, nós estamos estudando, hai moitas conferencias sectoriais, hai conferencias sectoriais prácticamente pois varias ao mes de distintos departamentos, 22 departamentos do Goberno central, imixínese, hai conselleiros que forman parte de tres conferencias sectoriais. E o que estamos observando en todos os repartos dos fondos, un denominador común. Galicia sempre sale prexudicada no reparto dos fondos. Que proveñen de Europa. Tanto o fondo COVID-1, o fondo COVID-2, criterios distintos para xestionar a COVID en función do ministerio que o financia. O fondo de autónomos, somos a comunidade que menos diñeiro recibiu de España, sendo a comunidade que ten o 7,2% de todos os autónomos de España. Imos, por tanto, a pechar unha valoración global, seria, documentada, para acreditar a posición de Galicia. Xa lle anticipo que, de acordo coa información que estamos observando, de acordo cos criterios que se están implementando, Galicia está perdendo prácticamente en todas as conferencias sectoriais. E a segunda cuestión, se vulnera, se rompe e se quebra o sistema de financiamento autonómico. É a primeira vez en 40 anos que se están repartindo miles de millóns de euros rompendo o sistema de financiamento autonómico e facendo o financiamento de cada fondo en función do que interesa ao goberno na súa estabilidade parlamentaria. E eso, evidentemente, o goberno galego non pode calar ni mirar para outro lado. Imos a explicar cal é a situación e imos ter en conta exactamente cal é a posición do Goberno de Galicia e, por suposto, será tratada no Parlamento galego, con luz de taquígrafos. Cal é a situación de continua discriminación na transferencia de fondos europeos á comunidade autónoma ata o momento. Todavía non acabou, evidentemente, pero ata o momento esa discriminación é a línea que o goberno está trazando nos fondos COVID, no fondo RIAT, no fondo COVID 2021, en axudas a sectores afectados, etcétera, etcétera. A pandemia non entende de cores políticas. Lamentablemente, no reparto dos fondos europeos hai cores políticos. Hola, yo quería volver otra vez al tema de las mascarillas. Por una parte, quería saber qué opinas sobre cómo se ha tomado la medida, siendo un decreto prácticamente sin votación de las comunidades. Y por otra parte, se opina si se ha quedado algo corta. Finalmente sí que incluye llevar la mascarilla en terrazas siempre y cuando no estemos con convivientes. Gracias. Bien, sobre la fórmula en la que se vino a adoptar la decisión de la mascarilla, como es natural, discrepamos profundamente. Discrepamos profundamente porque los servicios de salud que están gestionando la pandemia no se pueden entrar en una rueda de prensa los días anteriores a los indultos de los independentistas presos, que vamos a adoptar una decisión que se le ocurre al presidente del Gobierno y que los presidentes autonómicos desconocemos y que el Ministerio de Sanidad se negó a negociar, ni siquiera a plantear en las reuniones del Consejo Interterritorial, que para eso se celebra. En el día de ayer por la tarde, el Ministerio enseña un texto que no remite a los consejeros de Sanidad y hoy el Consejo de Ministros lo aprueba. En el ámbito de la lealtad, que creo debemos de seguir practicando, aunque el Gobierno sea desleal con las comunidades autónomas, porque nuestra lealtad es con los pacientes, hicimos una serie de alegaciones, que la mayoría de ellas, al menos en el caso de Galicia, fueron consideradas y tomadas en consideración. Por tanto, es la primera vez que una cuestión de esta enjundia se toma sin conocimiento, sin previa negociación y simplemente dándola a conocer unas horas antes de que se apruebe. Comprenderá que esto no es la forma de trabajar en una pandemia. En todo caso, el criterio es un criterio desde el punto de vista clínico que nos parece correcto y que es un criterio prácticamente igual al que el Comité Clínico del Servicio Gallego de Salud ya dio el visto bueno el pasado martes y que el Gobierno enseñó en la tarde del miércoles al resto de comunidades autónomas. Espero que dejen autonomía, porque no tengo el texto final, a las comunidades para hacer ajustes en determinados territorios y en determinados supuestos. No es lo mismo tener una incidencia de 47 que tener una incidencia de 90. No es lo mismo no tener prácticamente ingresos en UCI que tener el 8% de cama ocupada en UCI. No es lo mismo un índice de positividad del 1,9 de un índice de positividad del 15. Por consiguiente, espero que cada É que este decreto non sea un imperativo legal e que deje ajustarlo a la situación clínica de cada comunidad autónoma. Yo querría que me hiciese una valoración de la salida de los líderes independentistas de prisión y si considera acertada la decisión del PP de recurrir al Supremo a los indultos. Gracias. Bueno, yo creo que esta semana ha sido una mala semana para el Estado de Derecho, ha sido una mala semana para la democracia española, ha sido una mala semana para la Constitución española, probablemente sea la peor semana de los 40 años de Constitución en nuestro país. No hay grandeza cuando se trata de romper la ley, no hay reconciliación en la rendición del Estado y no hay ni puede haber perdón en la humillación de las instituciones. Al final, si ustedes cogen todo este carnaval, comprobarán que los únicos que nos han contado la verdad son los presos. Los presos nos han dicho siempre lo mismo. En primer lugar, que no aceptaban la condena. En segundo lugar, que no pedirían los indultos. En tercer lugar, que volverían a delinquir. Y en cuarto lugar, que van a seguir rompiendo la unidad de nuestra nación. Son los únicos que no nos han mentido. Y hay que reconocérselo. Por tanto, yo reconozco credibilidad en los presos independentistas catalanes. El gobierno nos ha mentido, evidentemente. El líder del gobierno se ha presentado a las elecciones dos veces diciendo que nunca indultaría a los presos sentenciados por el Tribunal Supremo, que aceptaría la sentencia y que no habría indultos. Por tanto, es curioso en un país que los presos sean los que dicen la verdad y el gobierno el que miente. Yo lamento profundamente esta situación. No estoy en contra de los indultos con carácter general, pero creo que los indultos tienen que valer para algo. Para que se reponga la convivencia, tiene que haber una convivencia de los independentistas con la ley. Y para que se reponga la concordia, las dos partes tienen que ponerse de acuerdo. Nadie está planteando que los independentistas dejen de ser independentistas. Lo único que tienen que hacer los independentistas es mantener su ideología, su planteamiento y comprometerse a cumplir la ley. Ahora bien, si de lo que se trata es de dar un autoindulto al gobierno para indultar la legislatura, por favor que no cuenten con el resto de españoles. Lo que ha venido a hacer el gobierno no es hacerlo en favor a los independentistas, ¿eh? No seamos ingenuos. Lo que ha venido a hacer el gobierno es a garantizar su legislatura. Nada más. Ha sido un autoindulto con un clarísimo conflicto de intereses. El gobierno ha indultado su legislatura utilizando el independentismo catalán como coartada. Y, lamento decirlo, y lo vuelvo a reiterar, no se crea usted que no he reflexionado lo que le estaba diciendo. Los únicos que no nos han mentido son los presos. Hay que creerles. Yo, desde luego, les creo. Y tengo clarísimo que volverán a delinquir, porque ellos consideran que no es un delito, y que van simplemente a romper nuestro país, porque ellos no se consideran ni admiten la legitimidad de los tribunales. Y, por último, hay una cosa especialmente grave. No se está indultando delitos de sedición, no. Se está indultando también delitos de corrupción, delitos de malversación de fondos públicos. Por tanto, se está indultando a unos políticos corruptos, sentenciados por el Tribunal Supremo. Por consiguiente, creo que nos hemos equivocado y que estos indultos no van a solucionar la convivencia de los catalanes. Y yo, desde luego, en mi posicionamiento le aseguro que es un posicionamiento en defensa de cuando menos la mitad de los catalanes que no están de acuerdo con el planteamiento independentista. ¿Quién defiende a esos catalanes? ¿Quién atiende a sus planteamientos? ¿Por qué tienen más razón unos que otros? En fin, el indulto no está previsto para supuestos donde el indultado no está dispuesto a dejar de delinquir. Sí, presidente, yo quería preguntarle en relación al plan forestal, se han presentado alegaciones y en concreto la Consellería de Medio Ambiente considera que el porcentaje de reducción de la superficie de eucalipto. Es pouco ambicioso, pide que se incremente este porcentaje de la reducción de la superficie del eucalipto. Quería saber si se aceptará esta alegación. O Plan Forestal de Galicia é un proxecto que a Consellería de responsable de Administración Forestal plantexa. É un proxecto que plantexa e que se abre un período de información pública onde hai alegacións por parte de determinados colectivos, calquer cidadán pode alegar, e, por suposto, das distintas administracións locais, provinciais ou autonómica. A Consellería de Medio Ambiente é a encargada de compilar, desde o punto de vista medioambiental, cal é a sensibilidade que se traduce posteriormente na alegación que presenta. A Consellería de Medio Ambiente fixo a alegación que considerou oportuna. Lle corresponderá, unha vez ordenadas e valoradas todas as alegacións do plan forestal, tomar unha proposta de decisión á Consellería de Medio Rural que levará ao Goberno de Galicia. É así como se funciona, polo menos neste goberno. Non hai ningunha indicación á Administración medioambiental de que se someta á Administración forestal, senón que diga cal é a súa opinión e posteriormente o órgano colexiado do goberno formará opinión definitiva cando aprobe o plan forestal definitivamente. Sí, bos días. Falaba en relación si é político ou non é político ou é sanitario. Creo lembrarlle que no tema este da máscara, de quitala ou non, temos falado neste consello, vostede apuntaba a finais deste mes, principios do mes que seguinte, dentro do goberno central había tamén quen apuntaba a posibilidade de finais deste mes, outros principios do seguinte, co cual a data xa se coñecía, xa era un debate que levábamos meses, semanas falando e que vostede se refiriu a el, por eso non entendo que agora fale de decisión política cando a data xa se coñecía, vamos, era un debate que se mantiña. En relación a isto, unha aclaración con respecto ás afirmacións que mantivo, o sea, a información que fixo onte público vostede, a min quería saber que vai pasar ou se contemplou no protocolo da Xunta en relación á xente que este nas praias, é dicir, si estás camiñando nunha praia, hai que levar máscara ou non hai que levar máscara. E o mesmo tamén na xente que vai correr, é dicir, si a xente que vai facer deporte, digamos, tamén a ten que levar ou non a ten que levar. É dicir, se vai ser de obligado cumprimento 1,5 metros tamén en praia se xente que fai deporte. E despois unha cuestión relacionada con sanidade. Hai manifestacións convocadas xa na Mariña, en Cangas e na Guarda por atención primaria, porque denuncian que o desmantelamento da atención primaria. Quería saber si pois a Xunta está, o ten anunciado, además neste Consello varias veces, que se está reforzando a atención primaria. Como é posible que nestes lugares denuncien que precisamente se está desmantelando a atención primaria? Ben, gracias. En relación coa data, a data para retirar a máscara no exterior, cando se cumpla a distancia de 1,5 metros, a puxo o Comité Clínico do Servicio Galego de Saúde. O Comité Clínico do Servicio Galego de Saúde leva nas últimas semanas valorando a posibilidade de que, e eu son o seu portavoz, no mes de xullo ou agosto se den as condicións desde o punto de vista epidemiolóxico e desde o punto de vista de vacinación para retirar a máscara en espacios exteriores. Considerando que o 43% da población galega está inmunizada e máis do 62% xa ten a primeira dose, considerando que se dan, polo tanto, esta situación e a situación epidemiolóxica de que Galicia é a comunidade autónoma de menor taxa de incidencia de España nos últimos días, con estos dous parámetros, o Comité Clínico plantexou como madura a decisión de que a partir do sábado se levante a máscara. Eso foi o que fixemos. Si en Galicia, en vez de estar nunha taxa 7 a 14, como a que temos, estuviéramos na media de España, ao mellor non plantexábamos a retirada da máscara. Si en Galicia, en vez de estar 7 puntos por riba da media de España, na pauta completa de vacina, igual non plantexábamos neste momento a retirada da máscara. O meu colega de Andalucía non plantexa a retirada da máscara. Comprenderá que hai unha diferencia sustancial entre a forma de actuar sendo o comité clínico o que propón a data e as condicións para a retirada da máscara, a que sexa o presidente de un goberno desde fai 3 semanas que diga que el día X se retira la máscara. Non sei se para vostede é o mesmo, logo para nós nada que ver. Ao contrario, fomos absolutamente respetuosos. Dixemos no mes de xullo ou agosto. Por conseguinte, de data nada. O que dixemos foi un horizonte de, do mesmo xeito que pensamos que no mes de setembro poderemos chegar a X por cent de personas vacinadas, no mes de maio consideramos que alá por xullo ou agosto poderíamos retirar a máscara si se daban unha serie de condicións epidemiolóxicas e de vacinas, cousa que se dá. Pero non é a mesma en toda España. Nin dixemos unha data concreta, e moito menos non estou autorizado para dar ningunha data desde o punto de vista clínico que non estea aprobada polo comité clínico. En relación coa máscara, a regla é igual en todos os espazos. Sen máscara ou con máscara cando é 1,5 metros. Cando non podemos manter a distancia de 1,5 metros, necesitamos poñer a máscara. Por conseguinte, eso é a regla do comité clínico. Entendo que cando a persona vai correndo por un espacio normal, pois pode manter perfectamente a distancia de metro e medio. Se vai correndo polo centro dunha rúa chea de xente, pois eso será un pouco máis difícil. Nas praias fermosas que temos en Galicia, onde non están cheas de xente, en casi todos os sitios se pode manter a distancia de un e medio. Se vamos a unha playa urbana, a unha playa especialmente concurrida onde non podemos manter a distancia de 1,5 cando nos incorporamos, non cando estamos tumbados, pois sería necesaria a máscara. É o criterio que onte expliquei con maior detalle posible. Seguro que cando miremos como está redactada a instrucción que neste momento está sendo puntualizada pola asesoría xurídica, poderemos concretar un pouco máis. E a atención primaria. Estamos contratando todo o personal médico de enfermería que está á nosa disposición. Todo, absolutamente todo. Levamos anos clamando no desierto, pedindo ofertas públicas especiais para todas as plazas vacantes, denegado. Propoñendo unha oferta de MIR extraordinaria para as 6.000 personas que se presentaron ao MIR e que non a superaron, co obxecto de incrementar as plantillas de médicos de familia, de pediatría de atención primaria, denegado. E agora resulta que a responsabilidade dos servicios de saúde comprenderá que non hai ningún presidente autonómico que vai asumir esa responsabilidade. Porque aínda encima de que non nos deixan traballar, que non nos dan ferramentas, aínda encima somos criticados por non traballar coas ferramentas que se nos negan. Estamos, insisto, ordenando os recursos que temos e lamentamos profundamente, e xa o vimos anticipando desde fai tempo, que teñamos problemas en algúns centros de saúde, especialmente nas zonas de maior turismo e de maior desplazamento poblacional durante o verán, como consecuencia de que non temos médicos para sustituir e como consecuencia de que temos un déficit estructural de médicos de familia do que vimos falando desde fai como mínimo 3 ou 4 anos. E en vez de solucionalo, cada día empeora máis. Por conseguinte, non creo que ningún presidente autonómico sexa o responsable de que suba a luz na súa comunidade, non creo que sexa responsable o presidente do Levante, as distintas comunidades autónomas de falta de médicos de España. Cada un que asuma as súas responsabilidades, aínda que nós, dende logo, vamos a intentar traballar para paliar, na medida do posible, estos inconvenientes que está sufrindo a atención primaria en España e, no meu caso, en Galicia. Moi ben, pois moitísimas gracias a todos.